acreditamos na xente moza, porque sodes todas e todos vos os que tedes a responsabilidade de manter viva a nosa identidade e de transmitilo a as persoas que virán despois de vos. Don Paco era un militante da lingua e calquera causa, por pequena que fora, calquera acto, por sinxelo que fora, alí estaba el para defendelo e para poñelo en valor. Unha das cousas máis importantes que ten un pobo é a súa lingua, porque a súa lingua é o reflexo de toda a súa historia, de toda a súa cultura, é a que crea pensamento. Sendo fiel ás dúas grandes paixóns da miña vida, a idea de Galicia, adicándome íntegramente a ela, a miña pequena patria verde, e a outra é... Nesta festa do Día de Galicia, saúde! Saúde! Hoxe é o día máis grande para todos os galegos. Libertémonos! Libertémonos! Hoxe é o día que debe gravarse en letras de ouro. Así que, cando vexades izar a bandeira branca e azul, pronunciade dun xeito atronador o solemne grito: Viva Galicia Ceibe! Viva Galicia Ceibe! Que bonito hino! Viva Galicia Ceibe! Acaba de dicirme que o mellor é que destruya toda a información que me poida comprometer relacionada co galeguismo ou co republicanismo. A bandeira xa che digo, eso é o primeiro, o carné de galeguista ou do Celta por si acaso. Queimou a súa vida na defensa da cultura de Galicia. Hoxe nós somos os encargados de recoller ese legado e continuálo. Podemos lle pedir axuda. El non la vai a dar sempre.